Esto es avergonzar o seu monólogo de somos diferentes ou somos iguais, que se chama Sabela Pérez Martínez. ¡Ponle aplausos! O ser humano descende do Homo sapiens sapiens. Vamos, o mono de toda a vida. Ainda que agora que o penso, sería máis lógico que proviñéramos do moinete inecto. A ver, para os que non teñan o meu nivel na lingua morta... La lingua viva, latín, o moinete inecto quere decir tonto. Pero tonto, como se ven dicindo durante toda a vida. Porque vamos, a nos devolución para logo destruílo todo. A quen se lle ocurre? Non nos damos de conta de que o mundo non nos pertence, de que nos pertencemos ao mundo. Verdad, xa non soy por a rana, isto é unha pregunta, pero non unha calqueira, A pregunta do millón. Ti comparas esta pregunta coa lotería de Navidade, co gordo, e dis, a mí que me importa esta pregunta? Quero o meu diñeiro, dale o meu maldito diñeiro. Son un monocerado, ningún de vos. A vida sorpréndenos, señores e señoras, somos sapiens sapiens. Bueno, agora, sen máis dilación, a pregunta do millón. Somos diferentes ou somos iguais? A ver, según a teoría de Darwin, esa da evolución das especies, todos, solo sobrevivemos máis aptos. Por eso, señores e señoras, ladies and gentlemen, estou hoxe aquí con vosco, porque son apta, e non é por ser creída, e Deus me libre, pero é así, e non o digo eu, dicía o Darwin. Agora Darwin está un pouco morto, pero o que importa é o que dixo. Bueno, volvendo a pregunta de fai uns segundiños, non sei se vos lembrades. Non é que todos seamos iguais, é que todos queren ser unha mesma persoa. Vou vos por un exemplo. Outro día iba pola rúa, non? Coa miña música, tope, evidentemente, na cima da felicidade, topeime cun rapaz que miña madriña, que rapaz. María. Por entón, pois, que se coloquei má chaqueta, que se o pantalón até os cordóns, puxa o meu bollo sorriso, e cando quixen facer contacto visual, como da miña vida, xa non estaba. Pero non vos preocupedes, porque logo pasou outro, e anda, mira, outro, centos deles, todos iguais. Non que decir cabe que fui má casa correndo como se vira José Menelo. Tiña que investigar este extraño suceso. E ao entrar no Google Chrome, encontrei a palabra que máis me tentei. Sí, en grande, en negriña, e non somos estúpidos, se poñen en negriña é para recalcar. Ponía as modas. Pero que clase de bruxería é esta? Logo dos días recupereime deste choque. A música axudoume. Pisei a rúa e non todo era tan malo. A ver, sí, todo seguía igual. Acostumei a eso que les chaman moda. Aprendí nas súas costumes e o seu vocabulario. A neno sereme doendo na alma. Pero hai que dicilo todo. Logo dos meses xa non quedaba ningún diferente. Éramos todos iguais. Non quedou ninguna sombra do que fun naquel entonces. E aí desperteime. E dime de conta de que son a lixida, de que teño que cambiar o mundo, porque na diferencia está o futuro. Pero seguín dormindo, lógicamente. E apartei ese sono da miña vida. Porque, vamos, só era eso, un sono. E un sono non vai decidir o meu futuro, non? Non? Bueno, non, verdade?